O Eixo Atlántico e o Concello do Carballiño presentaron esta mañá o informe turístico para este ano 2021, cun análise da situación e con propostas. O Concello do Carballiño presentou esta mañá o informe turístico para este ano, elaborado en colaboración con Eixo Atlántico. O alcalde foi o encargado de presentar este traballo. Básicamente consiste nun estudio, nunha diagnose e a partir dun análise profundo sobre as características económicas, socioeconómicas e basicamente turísticas que ten o Concello do Carballiño, entendido como un punto que se localiza nun contexto que é o Val do Ribeiro, que é unha zona con un potencial turístico importante, e trátase de canalizar todos eses elementos dos que dispomos para desenvolver unha estrategia económica e turística que, en última instancia, potencie o que é a economía do Concello. O secretario do Eixo Atlántico, Xoán Mao, asegurou que o turismo será o principal motor da recuperación económica post-Covid. Tamén destacou a potencialidade dos concellos como o Carballiño no eido turístico, resaltando a Festa do Pulpo como a referente de marketing. Nos damos moita importancia a territorios como Carballiño, como Monforte, como Sarria, como Barco de Valdeorras. Para nós son territorios claves. E son territorios con moitas potencialidades, pero que ao final acaban estando ignorados porque, todos os gobernos de todas as cores invisten onde hai máis votos, e os votos onde se acumulan nas grandes cidades. E como estamos vivindo a tiranía das aritméticas electorales dende hai moitos anos, e con todos os partidos, que todos dependen dos votos, pois o que se prima é o Mediterráneo, e dentro de Galicia o que se prima son as grandes cidades. E é un erro, Hai que buscar a cohesión. E dentro deso, o objetivo principal cal é? A economía. Sin economía non hai nada. Sin economía non hai traballo. Sin traballo non hai dignidade. Sin traballo non hai impostos, e sin impostos non hai administración, non hai sanidade, non hai educación, non hai infraestructuras. Por lo tanto, o principal é centrarse no desenvolvemento económico. E iso é exactamente o que estamos facendo e o que hoxe vimos a presentar. O turismo vai ser un dos grandes elementos do noso territorio, especialmente do interior, porque incluso cando falamos de outras potencialidades que tamén ten Carballiño como sector agroalimentario e a gastronomía, estamos falando de algo que ten que ter un aproveitamento turístico. A Festa do Polvo non é só para degustar o polvo, é un elemento de atracción económica e de marketing territorial do Carballiño que xenera actividade económica e emprego. Mao tamén se referiu a todo o camiño que queda por andar para elevar as oportunidades do Carballiño como vila turística, referíndose a accións directas no Gran Balneario. Recolle toda esta serie de cosas concretas, nada académicas, que o académico tamén é importante, non, concreto. Que facer, como facelo, cando facelo para aproveitar xa a saída da crise. E permitidme que poña un último exemplo do que se falará. Fixades se a situación é absurda. Carballiño sigue sendo considerada unha referencia termal. Carballiño ten sido históricamente unha capital termal. En que situación está o balneario de Carballiño? O balneario de Carballiño tiña que ser un elemento de atracción central que ademais fora peza clave para xenerar toda unha dinámica termal no Carballiño. Carballiño ten que ser unha cidade de referencia termal de Galicia, como é, por exemplo, Chaves, en Portugal. Non falamos dun único balneario, estamos a falar das posibilidades que ten Carballiño no termalismo. Pola súa parte, Fumega trouxo a colación o traballo que se está a realizar para potenciar a fábrica do papel e convertela nun museo de interese a nivel galego. Desde logo, ten unha característica que queremos que sexa un museo no que se van ver as cousas. Non fai falta explicalas moito porque ali vas ver os mazos, vas ver... Entonces, esa interacción
esa interacción, e logo a proposta que se fai aquí tamén por parte do equipo redactor é darlle unha funcionalidade ao conxunto da área. Aquelo é máis que unha fábrica, aquelo é un conxunto paisaxístico, aquelo é unha área potencial para seguir atraendo xente e, bueno, enlaza un pouco con toda unha serie de medidas que se foron desenvolvendo fai anos. Temos unha serie de rutas de sendeirismo que son en Villa de moitos sitios, o que é o Camiño dos Arrieiros, a ruta Pazos de Arenteiro, que enlazaría perfectamente con ese horizonte próximo, que é a chegada de un viaxeiro que sale o venres da oficina ás 3 da tarde, come rápido e ás 4 colle un ave para estar aquí ás 6 da tarde. Eso é un cambio radical nas mentalidades. O concelleiro de Turismo, Manuel Dacal, resaltou as personalidades de todos os eidos que formaron parte deste informe. Ademais, destacou que os dous proxectos nos que habería que centrarse é a creación dunha páxina web e unha mascota atraente para os máis pequenos. Pero eu fixeime en dúas que bueno, a creación desa páxina web que necesita o Concello de Turismo é moi importante, con xeolocalización daqueles puntos, bueno, unha páxina web moderna, unha páxina web onde como ben sabedes, a través das redes sociales e todo isto, pois se move todo. É, como non, unha creación dunha mascota, é unha creación dunha mascota, o Octavio, unha mascota infantil que, bueno, pois tamén pode nos dar un tono bueno, pensando no turismo infantil, porque o infantil trae o pai trae o abuelo, e todo é un consenso de todo isto. A coordinadora do proxecto, Carmen Pardo, reseñou a carencia deste municipio e a de contar todas as oportunidades coas que conta en todos os ámbitos. Detallou algúns proxectos propostos como a potenciar o termalismo e o turismo de natureza para familias. Desto salen varios pilares por produtos, como non podía ser outra maneira termalismo, como non pode ser outra maneira no turismo, como é obvio, diredes que todo isto é obvio, gastronomía, natureza, patrimonio histórico, e un último pilar que non é de produto, pero que todo o mundo con que falábamos coincidía en algo, e é que temos todo, pero nos falta contalo máis e mellor. Por tanto, un eixo, un pilar de marketing. E destes 6 pilares salen un total de 27 actuacións, para as quais íbamos propondo cronograma, xente executor, describíamos a actuación e un pouco por que a xustificábamos. Importante tamén, aínda que isto a veces nos sona todavía un pouco a chino e non llevemos a utilidade, ligamos cada unha das actuacións cos obxectivos dos elementos sostible. Temos que pensar agora para sempre en termos de sostibilidade. E vos quería compartir algúns dos exemplos e de actuacións que foron propostos. Por exemplo, o tema de termalismo, e xa o tocou Xoán. É obvio que Carballiño ten todo para brillar no mundo termal, pero é obvio tamén que o Gran Balneario, por exemplo, necesita de renovación. Non sei se iso pasa por un cambio de propiedades, se pasa por un apoio do sector público. Agora hai moitos fondos, como decía Xoán, non se pode vivir do inserso, hai que pasar a pensar en turismo familiar. Os nenos son o turismo de mañá, tamén temos aí un tema de termalismo infantil, pero é vital que ese balneario dé un paso adiante e que innove e que amplíe as instalacións. Teñen o proxecto feito, pero falta pasar á acción, digamos. Vimos que Carballiño tiña un potencial enorme para vivir o turismo familiar. As familias non queren ir a sitios masificados, a grandes cidades. Carballiño é unha cidade xa xoven, por tanto, infraestructuralmente xa está dotada para as familias. Aproveitemos isto e utilicémoslo tamén, porque ao final os turistas son residentes puntuais de fin de semana ou de semana. E, por lo tanto, propuñemos incluso crear un parque de aventura, zona río, para despois concesionar a un privado, obviamente, e que dese unha volta máis ao que é o atractivo para nenos e mozos.